galego creo nel, pero o tema é a legalidade onde termina. Non, a legalidade ninguna, quero dicir, é unha profesión libre que... Claro, non hai... Non se exixe ninguna titulación, só para ser traductor xurado. Aí sí, que se La cosa es, ¿consideráis que es legal que ya esté grabando? Veña. Sí. Bueno, a ver. Legal. Manu, benvido. Moitas grazas. Por favor, te lo honor de... Creo que... Non é só o primeiro, pero... Non, pero casi. Pero despois de tanto tempo... Ten que facelo. Adiante. Luz roja na sala 3. Luz vermella. Oxe, luz vermella. Luz vermella. Na sala 3, iso non cambia, creo que o entendedes todos. Bueno, hoxe é especial. Hoxe é especial porque... Por que? Porque todos son ímolo especiales. facer en galego. Iso sí. Porque pediúnolo Manuel Arcas profeso. Hai un motivo, ademais, que xa falamos, e por iso é especial. Perfecto. Se non hai subtítulos, pois ajo e agua. Exacto. É o que hai. Hacer oído. Ayo e auga. Xa, pero a lloerse no... A lloderse no... E augantarse. Augantarse. Pois benvido, como sabes, pois neste podcast falamos un pouco dos inicios e tal, e ti tes como moitísimas ramas dentro da parte da dobraxe. Por iso estáis sentado. Por iso estás aquí sentado, porque ademais hai ramas que todavía non tocamos no podcast, por eso. Entón é bastante interesante. Por cal delas empezaches? Xa non como, sino como chegou isto a ti? Pois, a ver, eu estudei traducción e interpretación aquí na Universidade de Vigo, que queda moi preteño daqui, e especialiceime en galego e inglés. Pero eu empecé a traballar antes de acabar a carreira porque se estudei esa titulación foi porque me apaixonaba desde non sei desde cando, desde que teño acordo, o mundo da dobraxe. Porque eu recordo de neno fixarme nas palabras, nas expresións que empregaban, e pensaba que iso que lles pasaba a todos os nenos, pero despois descubrín que non, que eu era o neno raro e que me fixaban esas cousas. Pero sempre me fascinou, porque observaba como o galego era unha lingua que valía para todos os ámbitos e que se empregaba en todos os contextos con normalidade, algo que eu teña a intuición de que na miña vida na rúa non pasaba, non era así. E chamaba a atención. Entón, pouco a pouco, empecé a fixarme niso, nas traducións, nas palabras, nas expresións, aprendín moitísimo. Quero dicir, eu considero que a dobraxe é un produto cultural importante porque no caso do galego particularmente porque vou dicindo moito tempo. Sí, porque alfabetizou a toda unha xeración de rapaces, a varias, sí, na lingua propia, dicir, eu sinceramente este pode ser o titular, pero eu penso que se o galego resiste unha xeración máis é grazas á dobraxe. Así de claro digo. E creo que a dobraxe foi o mellor que lle pasou a Galicia nos últimos 500 anos. Sen dúbida. Eu penso que sí. Porque tivo un impacto que non tivo ningunha outra obra. Achegou a cultura, a interpretación, en fin, pero a cultura cinematográfica a todos os fogares de Galicia na lingua propia. Non se podía dicir millor. A verdade é que... Entón, empecé a reparar iso nas traducións. Pero iso antes de acabar a carreira. Isto cando eu era adolescente, que eu era moi rariño, era moi raro. Bueno, home. Entón, fixábame nas traducións, en particular chamábame moita atención as de María Alonso Seis Dedos, que non sei se a coñecedes, pero é a traductora, entre outros éxitos, de Shin-Chan, de Harry Potter en galego, claro, dunha chea de filmes. E encontrei o seu contacto por internet e puxenme en contacto con ela. Ela díxome: sácate daqui, non te metas nisto, nin se che ocorra estudar, porque neste momento cada vez hai menos traballo, coincidirá coa crise do 2008, fora un pouco despois. E o que fixen? Metíme aí no buraco, metíme dereito, estudei a carreira, pois seguín formándome en inglés. O sea, que a carreira foi un pouco provocada por teres entrado nesta profesión ou de achegarte a esta profesión. Exactamente, claro. Foi con idea de traballar de traductor. O meu soño era traballar de traductor de dobraxe. Eu pensei que non ia conseguir na vida, porque dicía, se a xente que leva tantos anos ten unhas condicións tan precarias neste momento, a min non, para que me van chamar, eu non vou pintar nada aí. Pero ao final, cadrou nun momento en que volveu a haber traballo, aí entre os anos 2015, 16, 17, eu empecé a traballar no 18, empecé a traducir para un estudio que aínda está hoxe, ainda existe, con outro nome, SDI Media nese momento, fixaron unha proba, gustoulles, e empecé a traballar
sí. O meu primeiro filme, o meu primeiro traballo chamase Puro Vicio, unha peli do ano 2014 que se dobrou en galego no ano 2018. Algo en castelán traduciche? En castelán, sí, en castelán estreíme con as películas que levaches ti. Non me digas. Sí, unha saga sí, sei cales son. mítica, sí. chamase, eran 5 películas. Non moi boas, a verdade. No. Pero, bueno, pero mira, pero para aprender... Sí, me acuerdo. Sí, e para aprender eu recoñezo que aprendo de todos os traballos, de todos. É increíble porque, aínda que os traballos en original, digamos, non teñan unha calidade cinematográfica moi elevada, lingüísticamente aprendes de todo, porque son situacións comunicativas, son diferentes personaxes con diferentes rexistros lingüísticos, pois está o abogado que fala dunha maneira, está o médico que fala de outra maneira, está, eu que sei, pois a presidenta de non sei que fala dunha maneira, e despois hai personaxes que falan, pois... teñen un rexistro máis popular, esos son os máis divertidos. Claro. E as comedias, a mí encántame traducir comedias. É curioso, porque me gusta máis no atril dobrar dramas, síntome máis cómodo co drama E traducir comedias. Sí, é curioso, pero é así. Pequeno paréntesis de galego, eu Sí. estiven de ointe teu grabando Beyblade, que en castelán, Jackson Cross, Sí. moi mal non o estabas a pasar, porque... No, claro, é Iso que... foi increíble de ver. É que se queres falamos un pouco diso, pero é que a animación xaponesa é bestial. Ten unha convención un pouco teatral, pero do meu punto de vista. Entón permíteche facer tantas cousas. Os códigos cambian totalmente. Claro. E aparte este personaxe que está como unha tella, é que eu encántame facelo. É un regalo que me fixo a vida directamente. Digo así de claro. A mí faime feliz. Saio do estudio tan relaxado, e despois de berrar e de facer esas cousas que fai. E aparte... Utilízalo de terapia, máis ben, un non? pouco, sí. E quero dicir unha cousa que, claro, nesa serie os meus compañeros son Tere Santamaría e Dani Lema, en particular, que tamén se sumou a Ana Lemos na segunda temporada, pero con Dani, quero dicilo, é para mí un referente neste sector, porque faino todo tan ben, con os tons tan espontáneos, en galego, en castelán, en todo, que eu aprendo moito del. E sempre yo digo que cando oio grabado, que para mí é unha escola, é unha maravilla. E dicir tamén, agora volvemos contigo, porque é o paréntesis Dani Lema, eu estive tamén de ointe de Dani, moi ao principio meu, e foi un amor de tío, porque pregunteille se podía estar detrás del para ver como anotaba, porque tiña moitísimas dúbidas de como anotar o guión e tal. Estivo explicándome pauta por pauta cada cosa que poñía, todo me explicaba, super majo. Non parou tanto. Cando quere. Non sei, o que eu coñezo, ceo, tío. Pois sí. Nada, entón empecé a traducir. E como chegou o salto ao atril? Moi ben, pois mira, nunha destas traduccións chegou a serie catalá Merlí. Merlí. Fixen algo nela, sí. Sí, fixaches de meu pai, de feito. Ai, sí, é verdad, certo. Sí. Que era o da funeraria. Sí, señor. Esa serie, a Televisión de Galicia pediu pois voces novas, porque está chea de adolescentes, entón querían pois variar algún tipo, algunha voz nova, e resulta que Xesús Bermúdez, que era o lingüista de STI, de Illuno, como tiñamos moita relación, porque el era quen corrixía as miñas traducións, un mesmo as axustaba, el, cando tiñamos falado de pois, algunha secuencia, de se isto funcionaba, isto non, eu moitas veces facíalle voces, facía interpretación, entón el dicía, ti és actor, dicíalle que non, que vou ser actor, que sí, que ti és actor. Entón dixolle o director de Merlí, que era Gonzalo Faile, dixolle, foi unha proba este. Eu non sei, e Gonzalo dixo, pois nada, pois chamareino a ver que pasa. E chamoume, fixen a prova e eu creo que quedou sorprendido. Díxome, pero ti nunca dobraches? Dixo, non, nunca dobrei. Nunca antes fixeras nada, nin teatro, nin radio, nin nada similar que se lle aproxime. Non. A ver, eu desde pequeno na escola fixen teatro. E é verdade que sempre me gustaba. E sempre na clase, por exemplo, cando había que ler en voz alta, sempre dicían, Manuel, que veña Manuel Arca, que faga el. E cando era teatro tamén, cando tiñamos que facer unha obra de teatro, este non hai que dicir nada, este xa fai así e tal. E a mí sempre me gustaba, de feito, eu recordo na primaria que cando tiñamos que ler iso en voz alta nas clases, eu daballe sempre así un punto de afectación, un ton, e a xente dice, por que fai as cousas? Pois non sei. Porque interpreta. Claro, pero era algo que eu tiña aí, que... Porque ás veces penso, ostras, pero
eu creo que todos somos un pouco actores. Sí. Pero despois dome conta, é verdade, pero tamén hai algo que está aí que é de serie, que tes de teu, non? Sí, e a min axudoume a velo moito o meu amigo tamén é actor de dobraxe, Gelos Rosado, porque con Gelos temos falado moito deste mundo. Cando eu traducía, que ainda non dobraba, sempre me dicía, ti és actor, pero ti és actor, pero ti estás... Pero por que non probas? Eu que vou ser? Eu non quero, que vou probar, tal. Que sí, que debías probar. En fin, non sei, foise formando aí unha cousiña e meterme un formigo e aquí estou. E a partir desa primeira convocatoria en Merlí, sí, a cousa foi avanzando. Sí, a cousa foi avanzando porque correu a voz entre os directores que sabía dobrar, chamoume Charo Pena para unha película, que era unha película de produtora, é dicir, rodada en Galicia con actores españois, eran uns nenos, eran rapaces, adolescentes, que non eran actores. Entón dixo, vai ter ese punto de espontaneidade que tal, e proboume, saiu ben a cousa, foime dando papéis, e despois, pouco a pouco, unha vez chamoume Tere neste estudio para facer unha serie que se chamaba Kitty Cats, facer un personaxe, Cisco, e creo que aí foi onde me coñeciches ti, Julio, creo que sí. É posible. Creo que sí. Bueno, xa tiñas referencias túas en Illuno, sí. E dechesme unha oportunidade con unha película preciosa que está baseada nunha obra de teatro que se chama O Fillo. O Fillo, que é a segunda parte da película do pai, que Anthony Hopkins. Sí, que vino no teatro, interpretada por Pou, José María Pou, pode ser? José María Pou, non sei como é o... Sí, pode ser. É un autor catalán, e encantoume. E cando fixen O Fillo aquí foi unha oportunidade, porque parece que che vou dar xabón, pero nada máis lonxe da realidade. Quer dizer, a realidade é a que é. Eu aprendi moitísimo nesa película, moitísimo. Porque é unha película que pasou completamente desapercibida. É un actor que, o rapaz, que pasou tamén completamente desapercibido, pero eu creo que non fixo nada mal. Non, eu creo que non. Que va. A película estaba moi ben. Tiña un punto de... O rapaz tiña unha depresión, era un drama. Sí. Dramas a min. Aprendín moito. Con Julio aprendín a respirar, a seguir a respiración, os adlibs, a traballar os adlibs, que aínda hoxe o día en que sigo aprendendo a facer adlibs e a fixarme nas intencións. Aprendín a buscar máis tons dentro do meu propio galego, e non só do meu galego, senón do galego dos demais, pois sair dali e buscar máis tons. Entón, todo que sexa abrir portas e buscar máis e máis, non mesmo, pero tamén fora, é unha maravilla. Este oficio é unha sorte, é un privilexio absoluto. Tan humano, tan... Estou de acordo contigo. Puro corazón. Ui, tes aí que apostillar? Nada. Dime, Nada, non, estou totalmente de acordo. Quedalle aínda unha rama, unha pola desta profesión. Sí. Xa pasamos por, traductor, actor e revisor lingüístico. Aí está. Revisor lingüístico. Aí quería chegar. A revisión lingüística tamén é un proceso moi bonito. Teño unha dúbida. Como chegaches a entrar para ser? Que hai que facer, que hai que estudar para ser supervisor lingüístico? A ver, eu creo que hai que ter un control, un dominio amplo nos campos gramatical e léxico da norma, sexa galego, sexa castelán. Es das dúas linguas ou dun? Sí, quer dizer, eu reviso en galego fundamentalmente, eu revisei, falo en pasado, en galego fundamentalmente, pero eu penso que podría revisar en castelán sen ningún problema, porque esa é outra. No castelán, ainda que falemos galego, estamos todos culturizados en castelán. Quero dicir, non existe hoxe en día unha persoa que sexa un falante puro de galego, porque é imposible, porque culturalmente todo o que vemos a través da televisión, dos medios de comunicación, a prensa, todo é castelán, a maior parte dos inputs que recibimos como falantes. Entón, unha persoa, aínda que eu non use unha expresión moi castiza, eu coñezoa, e sabería usala falando en castelán, ainda que non me sexa propia, non sei se me explico. Quero dicir, eu que sei, te vas por os cerros de Úbeda. Eu non diría iso espontaneamente, pero se o vexo na televisión, sei no descifrar. Por qué? Porque estamos... Sorprendería de expresións así que xente máis nova que ti non sabe que son. Bueno, tamén, pero iso é outro tema. Sorprenderíate, Entón, revisor lingüístico. Nada, ter sensibilidade, controlar
corrección gramatical, corrección léxica, corrección estilística, corrección, en fin, expresiva, pero para min, para ser revisor lingüístico, tens que ser traductor, quer decir, entender a que se enfronta un traductor, entender a que se enfronta un axustador e un director de dobraxe, para entender cales son as necesidades de cada unha destes profesionais, destas persoas, porque se non podes meter a pata ata o fondo. E, sobre todo, actuar con moita humildade. Sempre, non ter soberbia. Non pensar que o que fas ti, que os demais son menos que a ti, que saben menos que a ti. Non, eles fixeron o seu traballo e fixeron o mellor que sabían e o mellor que lles deixaron. Entón, ti ves aquí, a perfilar, a buscar detalliños, a corrixir, a sumar, a axudar, a dar un empuxón para que ese traballo sexa redondo, para acabar de, non sei, de traballalo, claro, esa é a idea. Entón, non sei. O supervisor, todo isto, pregunto xo, a ver, descoñecendo moitas cousas, coñecendo outras, pero bueno, así tamén me queda claro a min e a toda a xente que nos vai ver. O sea, o supervisor supervisa para algunha plataforma cliente en concreto ou encarga o a empresa, o estudio, collo a plataforma, como funciona o tema? Claro, existen diferentes chanzos, digamos, diferentes niveis. Por unha parte está o supervisor que contratan os propios estudios ou teñen de man os propios estudios, que son os que permiten, a hora de entregarlle ao cliente ese traballo, que vaya redondo, que vaya da empresa xa, pois, coas últimas correccións feitas, que quer decir, que sexa que dé o visto de praxe lingüístico. Un control de calidade propio do estudio interno, de cara aos clientes. Claro. Que eu penso que os clientes tamén saben quen somos. Quero dicir, que saben que hai que se pasa ese control de calidade, non? Pero despois, nas propias plataformas tamén teñen os seus propios revisores, mesmo, que decía, as canales de televisión, a Televisión de Galicia ten os seus lingüistas e o seu control lingüístico, claro, tamén. Creo que xa queda claro. A mí, polo menos, sí. E despois, por certo, tamén fixen moitas veces de adaptador de cancións, que tamén é unha faceta preciosa, porque che permite espremer a lingua ata límites que non imaginas, no momento de ter que xogar cunha sílaba tónica, unha rima, pois iso, as rimas son moi difíciles de facer rimas con infinitivos é o máis fácil que hai, ou con participios. O interesante é que esa rima sexa unha rima rica, que cadre en boca, entón é un exercicio de estilo brutal. Eu creo que en dobraxe, de verdade, é unha escola creativa da maior que hai. Hai unha calidade lingüística, unha calidade... hai unhas exixencias, hai unhas dificultades, uns retos que non hai noutro tipo de profesións mellor valoradas por aí fora e máis prestixadas. E que, sen dúbida, cobran máis. Estás falando do audiovisual. Do audiovisual e tamén do sector editorial tamén. Fala un pouco de todo, do sector cultural en xeral, que a dobraxe parece que nin sequera se considera cultura. Non, é certo. É verdade, é que está dentro do audiovisual está moi esquecida, pero... Bueno, eu sempre digo que onde están os Goya da dobraxe, ou os Mestre Mateo da dobraxe, pois sí. Non existe. Souben esta semana que lle van entregar a Cruz de San Jordi a María Luisa Solá, que me parece un xesto... Pois sí. Sí, pero tamén... Pero seguro que Sigourney Weaver non dixese o que dixo efectivamente nos Goya. Dame a sensación un pouco de que colleran a María Luisa Solá como estandarte da dobraxe en España, simplemente porque Sigourney aumentou como hai máis xente. Sí, pero sabedes que pasa? Hai unha industria que leva, non sei, 80 anos. E que non solamente son actores, son revisores, traductores, todo. Pero eu teño a sensación de que cando lle dan un premio a María Luisa Solá, eu e ela tamén o ten dito. Quero dicir, daño premio a ela, é verdade, un premio nominal, pero que nos representa a todos, a toda a profesión. Eu sinto así. Ou, por exemplo, eu cando me deron un premio de traducción hai 2 anos, un premio atrás, eu sentí que era un premio a toda a profesión, ao colectivo de Galicia, polo noso bo facer e polo noso esforzo. E, de feito, penso moitas veces que os traballos que se fan aquí, que non deberíamos ter complexos, que non teñen nada que envexar a traballos que se fan noutras latitudes, noutros recantos. Levo mordendo a lengua un rato porque hai preguntas que quería facer, pero que me parece máis interesante unha cuestión que vou botar en riba da mesa. Ui, peligro. Porque, claro, eu estou bastante de acordo contigo en lo que dixeches de que dobraxe cultura e tal, pero sen embargo, temos aquí a Julio Lorenzo, que defende, que imagino que en parte tamén, pero moitas veces estamos falado ti e Maseu que para ti a dobraxe é puramente entretemento.
o sector en xeral, o audiovisual como tal, para min é máis entretemento que cultura. Si desde o punto de vista que di Manuel, eso sempre o dixen, que a dobraxe aquí en Galicia tamén a nivel castelán, a nivel de España, fixo moitísimo polos idiomas, en xeral, en Cataluña polo catalán, no País Vasco polo euskera, etc. Pero despois, no que non coincido, non estou de acordo en darlle ese halo de cultura, de persoas da cultura, sobre todo actores, vou non dicir claramente, que a verdad moitas veces pois fallan incluso facendo ao cun canuto. Xa. Cultura, por que? Porque actúas diante dunha cámara, por ser un busto parlante, así como outro é xente que ten as súas cousas, as súas querencias, teñen as súas... son cultas, pero eso non ten nada que ver ca cultura. Xa. O sea, para min, o audiovisual é un negocio, é entretemento. Entón, deberíase orientar así, porque senón metémonos en terreos de cultura política que son moi perigosos e que todos sabemos como están. Ala, xa te delo título. Eu falo de cultura en sentido amplo. Quero dicir, a parte de cultura, por exemplo... En unha parte concordamos, totalmente. Eu penso, por exemplo, na película do Fillo ou unha serie de Toda a luz que non vemos. Por exemplo, penso dúas obras que se dobraron aquí, nesta sala en concreto. Pois penso que unha película como o Fillo, aparte do seu valor cinematográfico, tamén da serie que digo, pois teñen un valor cultural no sentido de que achegan unha realidade, por exemplo, no caso do Fillo, sensibilizar a poboación sobre a depresión, desde unha perspectiva naturalmente de ficción, pero ten algo aí, ten un punto interesante nese sentido, no caso da outra serie, pois, histórico, da Segunda Guerra Mundial, efectivamente. Creo que iso tamén achega á profesión, que de alguma maneira que nos... Moitas veces dásenos un relato hollywoodense, digamos, ou, claro, cunha perspectiva moi centrada nos Estados Unidos, non? Pero tamén é cultura, e mesmo ser críticos con esa fonte de, pois iso, de... non sei, de coñecemento, pois tamén é cultura. Eu vexo así. E cando fai unha traducción, ou se fai un axuste, ou se fai unha dobraxe, tamén penso que hai cultura, porque hai que tomar decisións lingüísticas. Se este exónimo se adapta desta maneira ou destoutra, se este nome se pronuncia así ou doutra maneira, eu que sei, se usamos esta palabra ou estoutra, porque se vai comprender mellor no contexto. É un pouco por comparación, nese plano do que ti falas. Eu vexo que a preocupación que hai no noso sector, tanto pola lingua, como na parte técnica, como pola parte artística, que sempre estamos mellorando, que sempre estamos aí, que pegamos cambios en pouco tempo, ás veces obrigados incluso, cambios técnicos, cambios de tal, que despois eso non se traslada a outros ámbitos de sectores que son irmáns univitelinos, o sea, realmente, pero que nos ven a nos como algo que non existimos. Eles son cultura, non, es tan cultura como a mí. Exactamente, claro. Ou incluso ás veces menos, porque tedes moitas veces notas menos preocupación por certas cousas. Claro, sí. Poño un exemplo claro que eso discutín cunha compañeira nosa de dobraxe e do audiovisual, que dixen, coño, é que a nos meten unha caña no galego, e estamos aí sempre pendentes e tal, oído afinando, aprendendo con diccionarios online, non sei canto, e vos metedes tempos compostos nas vosas producións propias. Non o podo creer. Pois sí. No, claro, despois explícame a dificultade de parar un set, non, e tal, pero o mellor... Pero esas cousas tiñen que vir de serie, claro. Claro, é que a solución nese caso era moi fácil. Formación. Eu lle dixen, mira, igual que nós temos que pasar castings, tanto de voz e tal, e sobre todo de idioma, por que non nos pasades vos? Claro. Que prima máis? A imaxe? O busto? Ou como se expresa o busto? Nese caso está claro. Que vende máis. Claro, aí está. Claro. Sin embargo, sendo algo que vende, que é negocio, que é entretemento, considérase cultura. A contradición é tremenda. Sí. De feito, eu penso que compre valorar no sentido de reafirmarnos, cando menos,
senón como cultura, polo menos reivindicar o espazo que nos corresponde socialmente o proxecto de Uxío Couto de adobraxe.com, porque penso que por fin se salda esa débeda. Por fin se recolle esa historia, porque son 42 anos de dobraxe en galego. Non son poucos. Hai unha historia aquí, hai uns actores que levan 42 anos traballando toda a vida. Ti levas toda a vida... Eu levo 38. 38, claro. Quer dizer, ti para unha xeración és unha icona cultural. Quer dizer, é así. Penso no teu personaxe de Son Goku, pero podría falar doutros. Non sei. A túa voz normalizou máis que, pois, eu que sei, que moitas campañas lingüísticas, a túa e a dos compañeros e compañeras todos, claro. As cancións, as adaptacións. Quer dizer, parece mentira que os xaponeses nos veñan normalizar a nosa propia lingua. De feito, eu, xa teño comentado, eu non son galego falante de meu, quero dicir, é a miña lingua materna, pero non crecín co galego. É o que dicías, eu a partir do xabarín e demais, é como aprendín incluso expresións ou cancións que eu non tería aprendido se non fose por iso. Porque na casa se cadra non tiñas ese input, entón ese input dábacho a dobraxe. Efectivamente. Non, ese input non pode falar. Os nenos aprenden a falar porque escoitan os pais. Os pais se reproducen o que non. E non é igual. E agora que me dedico a isto, teño os dous lobos míticos. Por un lado, o tema de, eu falei con Tere moitas veces tamén, o único galego mal falado é o que non se fala, entón hai que darse tal, pero claro, despois é chegar a Atril, e teño a Julio e a Tere cun látigo, en plan, o aberta, o pechada, non sei que tal, entón é como, entendo que ten que haber unha normalización para poder compartir dun xeito estándar, digamos, pero lembrome tamén, e así xa meto un pouco cuña curiosidade, que eu a ti coñecíache antes de coñecerche en persona, porque vin un documental hai moitos anos no que falabas disto precisamente, da normalización lingüística. Sí, como feita horrible no pelo. Sí, ese documental foi o primeiro onde te vin a ti tamén. Ai, mira. Despois, perdón, que te interrompa, que acordeime ahora dese documental porque foi xusto no momento en que alguén me falou de ti e dixen eu, espera, era o que salía nun documental cunha cintiña. Sí, ese. Pois penso que ten as ideas moi ordenadas, a cabeciña ben posta, é novo, non? Sí, novo de edad. Sí. Pois sí. É como se chama. E a partir de aí foi cando empecé a... Tirando do fío. Vou intentar poñer a ligazón na caixa de descarga. Nin falta que fai. Non pola cinta na cabeza, senón polo que di, vale? Porque o documental está moi ben. Novo traballo de Chema Gajino. Foi de Gajino. Sí. Super interesante. Pero mira, respecto do que dis dos falantes, é evidente que, tal como está a situación sociolingüística, todos os falantes son necesarios, especialmente os neofalantes. O futuro do idioma está nos neofalantes. Iso non quita que as persoas que nos dedicamos á comunicación teñamos que ter uns mínimos. E na comunicación entra todo. A clase política, os xornalistas, actores... E xa sabemos como está o panorama. Claro. E que de feito ia dicir iso porque no documental precisamente reivindicas a fala das Rías Baixas, por exemplo, ou así, pero claro, iso ten que ser unha loita constante interna túa por ser lo máis normativo posible, pero tendo en conta que de ti tamén nace a posibilidade de poder abrir estas novas vías. Claro, digamos que a norma é morfolóxica, quero dicir, hai unhas variantes, pois empregamos 4 e non 4, ou empregamos, eu que sei, pardais e non pardales, ou pardaes, pero despois, o que é o léxico, o que é a sintaxe, non estamos en condicións de botar ningún recurso ao lixo. Temos que aproveitar todo. A min encántame, porque oi os meus amigos tomando unhas cervexas, saco cousas. Estás traballando. Claro, vou a unha conferencia, cousas. É que de todo, porque de todo o mundo se pode aprender algo. Eu creo que para ser traductor, e para ser actor tamén, hai que ter moita humildade. Porque ser traductor e ser actor ten máis cousas en común das que parece. Tes unha referencia original e tes que reproducila o mellor posible con outro código. No caso da traducción é o texto, son as palabras, e no caso da dobraxe, da propia dramatización, son as voces, as curvas, claro, pero mantendo a interpretación, os volumes e... consideras que outro día estaba dando voltas este tema por outra conversa que tive, que desde que están as plataformas facendo cousas, doblando cousas en galego, que, a ver, como explico, que se liberalizou un pouco
a dobraxe en galego? Como tal. Que pregunta máis complicada, porque... Sabes, entendes a que me refiro? A poder utilizar, pois eso, certas curvas entoativas pouco habituais de zonas concretas, ese tipo de cousas, algún palabro, por exemplo, que sei que falas humano. O de Gicho. Eu podo che dicir que traducín varias cousiñas para Netflix e sí que notei que podía empregar algún tipo de... Quer decir, podía ir alén do drag, podía sair dai. Que coa TVG tamén, pero é distinto. Sempre vas con un pouco máis de medo, porque pode non gustar, isto pode tal. Entón, non sei. Eu meten en Netflix por primeira vez un bro en galego. Entón, con iso... É un Gicho. Iso sí que é un Gicho, efectivamente. Pero sí que non o perdono. Pero porque o original pedía ese, non foi gratuito, o original necesitaba iso, porque era a serie Os Padriños Máxicos, un desexo novo, na que ti fas aí o pai do neno malo. Sí. Era un capítulo no que estaban, en fin, nun centro comercial, era cheo de adolescentes, entón facían burla diso, de como falan os adolescentes. Entón, a día de hoxe, claro, un meu non funciona, o que funciona, un tío tampouco funciona xa, o que funciona hoxe en día é un bro. Agora, é aberto, é pechado, ai, non sei, iso xa. Vaya. Non sei, porque eu oíno das dúas maneiras, pero sí, eu creo que aparte nesta profesión somos todos necesarios. Quero dicir, canto máis amplo sexa o abano de voces, mellor. Canto máis... Non son director de dobraxe, naturalmente, pero creo que cantos máis recursos teñamos, tanto no que é a caixa das ferramentas da lingua, sexa no propio plano textual, sexa no propio plano interpretativo, e aí falo dos matices que achega cada actor, porque eu creo que cada un de nós temos unha maneira propia de dicir, que despois, claro, variamos segundo o personaxe que esteamos representando no atril, non? Pero creo que todos sumamos. Eu creo que ninguén, que non se resta, que todo suma. Todos somos... É verdade que por unha parte todos somos prescindibles, pero ao mesmo tempo tamén penso que todos somos imprescindibles, que todos achegamos unha cor distinta. En conxunto somos imprescindibles. Sí, ben, claro. Pero, non sei, que esa paleta de cores é máis rica grazas a cada unha das persoas que conforman este. Grazas, un pouco fiando de novo, porque grazas a estes últimos 3 anos e pico que levamos facendo cousas para as plataformas, de feito hubo xente que ti e eu sabemos que nunca farían unha soa sílaba en galego para a TVG, pero sin embargo sí que nas plataformas podemos ir metendo, podemos ir traballándolos, podemos ir dándolle instruccións, podemos, mira, sei que non queda moi ben, pero bueno, está aí. O final é empezar, é coller un camiño e seguir. Sí, a ver, o camiño é ir aprendendo todos os días. Eu non deixei de aprender ningún só día que estiven diante do atril ou estiven diante da pantalla traducindo. Eu creo que desde Merlí, polo menos nalgúnas obras, a Televisión de Galicia intentou abrir a man, intentou variar. E acórdame agora, por exemplo, a película que fixamos para Invideo, Fálame, na que o prota é este señorito de aquí, que me sorprendeu moi gratamente. Eu revisei esa película, fixen a revisión lingüística, e gustoume moito o seu traballo. Teño que dicir que nesa película sorprendeuse moita xente do traballo de Juan. Sí. Ai, me vais a poner colorado. Hubo algún compañeiro de aquí de dicir, oye, ¿y quién hizo al chico este alta Juanfran? Sí. No, sí. Sí, uns adlibs aparte que eran moi difíciles, todo, un traballo... Aí, con Notase que estás galego de Vila García, que estás... Sí. De verdade, que todos, a cuestión é buscar, explotar, soltarse. Claro, e se nos teñen que ir corrixindo, pois vamos corrixindo, pero ir aprendendo, non? Xa está. Ainda existe. Bueno, ti igual non o sabes, porque como agora vamos aos no atril, pois non percibimos iso, pero aínda hai moito medo a fallar en galego. Sí, moitísimo. A ver, entende que entrei en dobraxe é distinto porque xa como que me dá máis igual, porque ao final é o que dicíamos antes, é o único malo é o que non se fala, pero cada vez que falo en galego é tensión absoluta todo o tempo, porque sei que vou meter castelanismos, sei que vou dicir hiperxenebrismos a tope, sei que non o estou a facer ben, sempre. Pero a xente que tamén fala castelán non ten ningún tipo de... Quero dicir, igual... Xa, pero non teño esa sombra detrás, sabes?
É unha presión, non sei explicalo, pero é como que sou autoconsciente de repente, sabes? Xa, non sei, eu creo que temos que perder o medo. O medo é moi malo na vida en xeral. Os prexuizos tamén. Eu creo que a ver, eu son da opinión de que canta máis diversidade haxa no mundo, máis rico, máis interesante vai ser o mundo. Entón, cantas máis linguas falemos e canto menos medo teñamos a falar ou a, non sei, pois, penso que mellor. E quería dicir, agora acordoume, que quero dicir, eu entrei a dobrar no ano 2021 e a traducir no 18, pero eu son devedor de todos os profesionais que me precederon. Eu aprendín de todos eles, da xente que percorreu un camiño que, por min, e que grazas a ese camiño, eu agora podo percorrer o que percorro, porque penso nas traductoras, fundamentalmente mulleres, porque son fundamentalmente mulleres, sí. Penso nos actores de dobraxe, que é o que dicía antes, que levan 40 anos descubrindo as posibilidades deste idioma, as posibilidades deste oficio, e facendo teis que son auténtica ourivería, auténtica unha obra de arte. Non sei, non quero citar nomes para non deixar ninguén, pero hai moitísimos nomes. En Galicia temos moitos referentes, eu creo que está ben reivindicalos, que como dicía o Xío no seu podcast, como dicía, algo así, que había que reivindicar a historia, porque non me acordo como era, pero... Creo que é o título do podcast, pero non me acordo. Efectivamente, é o título do podcast, pero non recordo, pero é unha frase preciosa. Apartado nos mestres Mateo non está. Non está mal, non, está, claro, por exemplo, non sei, sí. Sería interesante. Ya lo dejo caer. Sí. Que alguén recolla guante. Sí. De feito, eu o primeiro así ia dicir importante, pero tampouco, porque foi na casa de galego que fixemos, era no grupo que tiñamos de práctica e tal, unha serie de capítulos destos cortos de 7-10 minutos, tocoume facelo prota. O mellor piropo que me botaron na vida é suena a xabarín. Ya está. Xa está. Con isto xa me da igual de verdade onde se soa profesional. Claro. Era en base ao que decías ti, que grazas precisamente a que o timbre, o soniquete que teño é o de xabarín. Claro. Non teño outro. Claro. A ver, por exemplo, como actor, penso que eu achego as miñas propias, a miña prosodia, as miñas curvas, os meus tons, pero evidentemente eu aprendín moito dos meus compañeiros de corda. Dani, xa o citei, Gelos, moitísimo, Nacho, Castaño, Óscar Fernández non é da miña corda, pero tamén un referente, Damián Cortés. Quero dicir, de todos tes algo, porque oíchelos moito tempo, é bonito, quero dicir, ti tes as túas propias achegas, pero se eu chegase a dobrar en galego sen oír nunca dobraxe en galego, evidentemente non o podería facer como que decir ninguén, porque non sei se me explico. Sí, é como un código moi particular. Claro, as mulleres son claro, son animais de interpretación, porque fan un neno, fan unha nena, fan unha adulta, fan unha señora. Nunha estea de 2 minutos. Claro. E non as reconoce. Sí. Pero sí, esta tamén, sí, tamén, e o ambiente tamén. Fíxome de gracia, un día dixeronme que por que Sinchan en galego o dobraba un señor maior. Non coñeces a Ana Lemos. Ana Lemos, perdón. Claro, Tere Santa María, Charo Pena, Alicia Taboada, que lle teño moitísimo cariño, porque tamén Bea García, Monse da Vila, Chelo Díaz. Hai moitísima xente. Sí. Antía Álvarez. Moi grandes actrices de dobraxe. Eu penso que hai mellor nivel en Galicia nas mulleres que nos homes. Eu creo que aquí en Galicia temos unha... Polo que sei, aprendeuse desde a escola madrileña, que eran os madrileños os que viñeron aquí a ensinar dobraxe nun inicio, non? Sí, pero non. Non? Sí, pero non. Sí, porque foi así, históricamente así. Matizo, pero non. A escola de, sobre todo, isto creo que xa falamos nalgún podcast. Con Paco, creo. Con Paco. Que a escola de debuxos animados é viguesa. Sí, quería decir, nos inicios, antes de estar Vigo no mapa da dobraxe en Galicia. Sí, pero que eles foron, aprenderon e beberon desa xente que chegou aquí a enseñar unha profesión que aquí era totalmente descoñecido, estaba en pañais, pero de repente
xurdiu así de golpe. Era unha contaminación acústica, éramos todos no atril, un facía un xesto, imitaba outro, e claro, seino porque a mí me pasou, era, hostia, que bonito, lo voy a hacer yo tamén. Que bonito aprender dos compañeiros, iso. Manuel Pombal, Paco Barreiro, claro, tiñamos aquí unha escola... Sí, de debuxos impresionante. E todo se despois co tempo vese reflexado no atril, na maneira de encaralo, nos xestos, nas respiracións, o que falamos hoxe, precisamente. Sí. Pero ao mesmo tempo, para a Televisión de Galicia non só se fixaron debuxos, senón tamén grandes obras do cine, e fixáronse con moitísima dignidade, O Padriño, eu que sei, Breaking Bad, Million Dollar Baby, non sei, penso en traballos pois moi ben dirixidos, moi ben traducidos, moi ben axustados. Creo que sería interesante que as institucións públicas, para que así a sociedade en xeral a recoñeza, pois reivindique ese traballo, porque fixo moito máis do que se pensa. Eu penso no traballo tamén que fan os produtos traducidos, audiovisuais, dobrados ou locutados, no acompañamento a moita xente maior, por exemplo, penso neses realities que moitas veces que se ven como algo menor, acompañan a moitísima xente. Por exemplo, Tu casa a juicio, que se fai aquí en Galicia, con Rocío e con Dani. Acompaña a moitísima xente ese programa, moitísima. Non sei, fai un traballo social tamén moi importante. A televisión que está... que nos meus tempos se consideraba Caixa Parva, agora Caixa Parva é máis pequena e máis delgada. É digital. Pero sí, non sei, pareceme interesante reivindicar todo isto. E queda unha parte, algo teu que falta por nombrar. Non sei se queres que o nombre. Ai, claro, sí. Profesor. Son profesor de Lingua Galega na Escola Oficial de Idiomas da Coruña neste momento. Por iso... Hai 2 anos, non? Desde 2 cursos que aprobache a oposición. Sí, por iso desde hai un tempo traballo un pouquiño menos, pero vaya, veño a traballar co mesmo entusiasmo, porque son vasos comunicantes. Unha cousa chégame a outra, non sei, nútreme. Eu considero un traballador da lingua. No que fago, considérame que traballo coa lingua en diferentes facetas, pero coa lingua en todas elas. Desde ese interésame porque a miña muller estuvo na Escola Oficial aquí en Vigo, facendo C2 de galego, e aprobou nada máis. Pois é o que imparto este curso. E, bueno, por comentarios, claro, a ver, eu dedico o que me dedico, ela é profesora, sigue instruíndose, facendo cursos, evidente que falamos de certas cousas, non? Claro. Como ves ti, desde ese cumio de profesor de galego, os teus alumnos? Como está o nivel en xeral de galego? Como pois ves? Eu estou encantado. Non é porque sexan os meus alumnos, pero hai un traballo, unha preocupación detrás, un esforzo que sería paradigmático para toda a sociedade. Eu este ano estou impartindo o nivel máis básico e o nivel máis avanzado, que sería o C2. Pois os alumnos do nivel básico que levan aquí desde setembro falan un galego, teñen unha preocupación, un interese, traballan dunha maneira que, de verdade, o futuro do galego está aí, na xente, nos neofalantes, na xente que ven, que se incorpora á lingua. Eu vixo así, así lle lo fago saber porque así o sinto. É moi gratificante dar galego cando tes pois iso, un alumnado que se preocupa, que lle interesa o que estás contando. Falo moito da dobraxe nas clases, claro. De feito, claro, as producións que están en Prime Video, Netflix, na plataforma da Galega, que, por certo, podría funcionar un chisco mellor, Galega Mundo un chisquiño, a de Xabarín, pois, claro, ter en tempo real, a golpe de clic, producións en galego para poder precisamente ter ese input, aprender, pois iso, recursos lingüísticos, coñecer vocabulario, en fin. Por iso sempre reivindico a dobras. Cousas dobradas ou cousas gravadas? Naturalmente dobradas, teño que recoñecelo, como non, claro, porque dixo Luis Iglesias, o grande actor Luis Iglesias, hai moitos anos que a dobraxe en galego era o campo de probas do galego. Aquí podemos probar de todo, un astronauta, a NASA, quero dicir, realidades que na vida falarán galego, non sei cadra así, non sei, grazas á inteligencia artificial, bueno, haberá que verlo, haberá que ver que galego falan, pero sí, eu creo que a dobraxe... Eso sería caralludo, neno.
meterlle retaques a unha IA en galego. Pois, todo é posible. Ai, Rafa Turín. Sí. E ainda así que falo do galego, cando empecé a dobrar en castelán, que foi con Beyblade, un prota así para empezar, que eu sabía, pois descubrín un mundo novo. Outra maneira de facer as cousas, pensei que me ia gustar moitísimo máis e non me custou nada. Foi cambiar o chip, cambiar o código. Son códigos distintos. Pero sí. descubro tamén, exploto diferentes tons, diferentes posibilidades, porque é o que dicía antes, que estamos educados culturalmente en castelán, entón tes moitísimas referencias de outros compañeiros. Entón, pois é unha maravilla. Traballar nos dous idiomas, a verdade é que é unha maravilla. Non sei, de verdade, temos un traballo precioso. Sí, neste momento sí, debo dicir que sí. Sí, a ver, co galego penso que sí que teño máis tons, digamos, da miña fala diaria, pero co castelán probo cousiñas, sorpréndome a min mesmo, non sei, un traballo moi interesante. Aparte, o que dicía antes, que Beyblade é unha serie fantástica, entón, nada, moi ben. Non sei, en galego tiven moita sorte, moitas oportunidades. A verdade é que os directores comigo sempre se portaron de maravilla. Todos cos que traballei. Julio, Tere... Sí, pero a mí o que me gusta é que tiren de min, porque eu máis ou menos podo facer unhas cousas, pero o bo é sair da túa, digamos, zona de confort, dar máis. E aí está o traballo dos directores. Alicia Taboada, Antón Rubal, Charo Pena, Gonzalo Failde... Pois é unha maravilla. Isabel Vallejo, unha grandísima actriz, por certo, de verdade. Bueno, yo como técnico, Manu, he de decir que eres la única persona a la que he grabado hacer takes en francés. Ah, sí? Hostia. Ai, non me acordo. Sí. Sí. Ai, sí. Non me acordo. Ostras, non me acordo. Drácula. En Frankenstein. Frankenstein. Sí, señor. É verdade, en Frankenstein. Frankenstein o Drácula? Foi en Frankenstein. Vaya, Víctor Danano. Sí, efectivamente. Víctor Neno. Sí, Víctor Neno, é verdade. Sí, señor. Unha convocatoria preciosa con Tere. De verdade, fomos buscando cada intención do original, cada ton. Iso é ourivería, traballar a pé de obra. Muy bonito. Yo me acuerdo de esa convocatoria y la verdad que sí que fue muy buen trabajo por parte de los dos, todo el rato hilando más fino y más fino y más fino, y quedó precioso. A propósito, que eu quería dicir antes, o traballo dos técnicos, de verdade, non é porque estea Juanfran, pero son os que nos salvan tantas veces. De verdade, eu non sei como facedes, porque hai que estar pendente de tantas cousas, que se a onda, que se volver atrás, que se o take, o tempo, que o ruidiño, o ruido, a grabación, o micro. Eu admiro o traballo dos técnicos e despois as mesturas salvan unha dobraxe moitísimas veces. Unha mala mestura é o peor que lle vai pasar a unha película. Eu teño claro. E que se nota, que se percibe máis de maneira indirecta que outra cousa máis, pois iso, perceptible. Pero a mestura está aí en toda a película e unha mala mestura arruina unha película. Un traballo. Estás traducindo ahora mismo algo? Non. Xa bastante traballo tengo. Non, é por sigo dobrando. Por recoller unha pregunta. Canto tempo hai que non traduces? Non moito, non? Pois non sei. Par de anos, pode ser. Sí, non sei. Bueno, fago a pregunta. Como está o tema da traducción ahora, aproveitando que estás aquí? Claro, que nunca tivemos un traductor. Como está o tema da traducción? Como están os tempos? A ver, eu penso que depende, pois iso, para unha película... Hai moita variación entre clientes. Sí, hai moita variación. Sí, hai proxectos que non teñen empresa, entón permítenche traballar ao teu ritmo, e outros que son para onte, como a propia dobraxe. Entón, cando son para onte, evidentemente, o enxeño, as posibilidades, a frescura que vai ter ese texto non é a mesma. Porque traducir non é facer o traballo que pode facer unha máquina, pasar de A plus, de B a B plus, non é iso. Traducir é moito máis. Estás desfacendo algo para volvelo a construir con todo o que iso implica e con outras ferramentas. Claro, aparte leva un código audiovisual. Claro, efectivamente, coas exixencias do axuste, da sincronía en todos os sentidos, porque neste momento movo unha man, entón a ti gustaría che poñer unha expresión, pero non podes porque por axuste encaixa esta, fai a énfase ao final, non a fai ao principio, entón isto funcionaríame mellor. Por iso moitos calcos foron entrando,
Por exemplo, a orde suxeito predicado. En inglés, claro, suxeito predicado, pero nós moitas veces colocamos o verbo antes do suxeito. Eu creo que un traductor ten que xogar con iso, precisamente para dar naturalidade, para darlle vida, e porque despois no atril é moito máis fácil de interpretar ese texto. Eu que sei, por exemplo, a expresión oh my God. Oh my God rara vez é Deus bendito. No, pois pode ser mil cousas. Claro, eu que sei. Ai, mi má, claro, pode ser, eu que sei. Agora non se me ocorre, estou pasando. Hai 1000 opcións, pero non podes traducir sempre pola mesma opción, porque non sempre che encaixa. E aí onde está o traballo do traductor, en entender o contexto, entender a secuencia, entender a intención do original, e ver que encaixa mellor despois tamén na boca, porque ainda que nós non axustamos, hai que facer... Sí que estades moi pendentes. Claro, naturalmente, porque sabemos que despois se vai cambiar ese... E intentamos facilitar sempre o traballo, tanto do axustador como despois en sala, claro. Eu o que toquei de traducción foi de proxectos da casa, todo. Para min é tamén non solamente traducir o idioma, senón traducir a cultura do idioma. É o que me fun dando conta, porque ten xa non solamente por iso de oh my God ou tal, que é como moi idiomático deles. Pode ser, será posible, hai, non sei, 1000 cousas, será posible. Teñen como outra forma de entender o mundo que se reflexa no idioma, e o pasalo ao noso temos que facer tamén por pasar. Xa estamos nela, outra vaca no millo incluso, que pode ser 1000 cousas, un oh my God, depende da intención do original, e aí onde toquemos madeira. Eu creo que a máquina que non entendo como pode percibir esa situación comunicativa. Non sei, sospeito que non. Polo menos eu sei o traballo que leva a facer unha boa traducción. É un traballo de artesanía. E non o digo por invocar ínfulas de artista. Non, eu penso que de verdade que hai artesanía, hai corazón. En ese aspecto, como ves o futuro? Se nos conformamos con facer traduccións en alma, mal. Se empezamos a facer traducións, se reivindicamos as verdadeiras traducións con todo o que iso comporta... O que pasa é que ti sabes que moitas veces as nosas propias reivindicacións non valen de nada. Xa. O sea, de cara á industria non son importantes, que deberían ser, pero non son importantes. Por isto mismo, a conversación de antes que dicía entre cultura e entretemento, eu entendo as dúas partes e creo que entendo ben por onde tiramos, pero para min... a parte negativa de tratar todo como tratamento, que ao final é a industria, é que se industrialice máis. Entón, ao final, un produto mediocre que este na media, que funcione, pero xa, é o que as grandes empresas van a empezar a pedir. Pero non son incompatibles unha ca outra. Claro, pero é o que dicía agora Manu, que se nos conformamos con que funcione, nunca vamos ter tempo de poder dedicarlle o que merece a obra. Claro, o malo é que non vai depender de nós. Ese é o peor. Eu namoreime da traducción e da dobraxe grazas a esas traducións que facía María Alonso Seis Dedos, traducións humanas, traducións que, por certo, que traduciu o Ulises de James Joyce, levou o Premio Nacional de Traducción, quero dicir, era traductora de dobraxe, a súa escola foi a dobraxe. Iso hai que reivindicalo tamén. Kazuo Ishiguro, un montón de autores que traduciu ela, pero a súa escola é a dobraxe, sempre o di. Ela está moi orgullosa, porque di que na dobraxe aprendes a traducir diálogos, que é a dificultade de traducir. Porque cada sociedade construe a súa pragmática, a súa maneira de falar é distinta. Entón, na dobraxe é unha escola maravillosa, tamén polas restriccións de axuste das que falábamos. Entón, se ela non fixese esas traducións con tanta identidade, con tanta pegada, non falo do cuiño que está xa que se fala moito, senón 1000 cousas que había nesa traducción eran pinceladas, nin sequera tiñan por que ser distintivas respecto do castelán, pero daban alma, daban identidade, cada personaxe falaba dunha maneira concreta. Eu que sei, non sei, pois miña nai que me dicía, vas levar unhas chaparretas, pois ver iso na traducción, esa traducción, por iso falo de cultura, por iso falo tamén desa, non sei, dese punto humano en que hai certas cousas que tens que vivir para poder traducir. Non sei se para dobrar, pero para traducir penso que sí. Para poder entender como fala, pois iso, que se di xogando ao béisbol. Eu non xoguei nunca ao béisbol, pois sería interesante que xogase para poder entender o que se di nese contexto. O fútbol, por exemplo. Menos mal que nunca me tocou unha película de fútbol, porque o fútbol nada. Entón, a ver, hai que coñecer de fútbol, hai que saber, non coñecer os termos, senón saber o que se di nesa situación. Por eso estamos os expertos. Claro, por iso, claro. Por iso contar con un bo director, ou axustador director, que en Galicia normalmente son a mesma figura, non? Pois é fundamental, porque faz un traballo en equipo de colaboración, e falades, e mantedes un diálogo, que che parece isto? Estupendo. E isto, non, é que no original hai un xogo de palabras, pois a ver, entón, e aí onde se fai esa maxia, esa arte, que eu considero que ten ese puntiño de arte.
Perdón que rompín, pero Perdón. non lembrei co do fútbol que tocou unos nunha serie. Creo que era na que facíamos de Xamelgos ti máis eu, de Fiebre de Primavera coreana, a un partido de fútbol, ambientes. Ni puta idea. Creo que era David, incluso creo que era Juan partiendo su culo. Non sei que dice, porque nunca estiven aquí. Claro, efectivamente. Acordoume agora, perdón, de Óscar Fernández, que como director que me deu un papel que ainda non se estreou esa película, pero que tamén, non a digas. Non digo, pero foi tamén precioso, porque aparte ese actor que me deu Óscar volvino a facer noutra película con Rubal, reencontrarte con él, entendín iso que dicides moitas veces os veteranos, de xa lle coñezo o xasto, xa sei por onde vai ir, xa pasoume iso nesa película, eu xa sabía o que ia facer este tipo. Que ao final, por moi camaleónicos que sexan, por moitos papéis diferentes que sexan nunha película ou noutra, sempre teñen uns tics. Os recursos, non? Claro. Que sae, pásanos a nós tamén. Claro. Déxame volver un pouco atrás no que dicías de buscar nas traduccións que sexa máis idiomático, digamos, de buscar cousas de nós. A min pásame moitas, o sea, non sei que solución hai, aparte de consumir máis contido en galego, supoño, pero moitas veces hai como frases moi idiomáticas galegas, digamos, que son como refráns incluso. Eu non sei onde poder atopalas, por exemplo, en plan, non sei... O sea, é unha pregunta moi xenérica, porque ao final, quero dicir, os que estades traducindo, estades vivindo en galego. Entón, imagino que a maioría delas pues, veñen á mente, xa está. Pero non tedes algún tipo de recurso onde poder buscar... Ti refiriste a... Porque eu teño unha casa como refranes e dichos del castellano. Por exemplo, algo así. Aí veñen todas refráns e expresións habituais, pues eso, de piedra de toque, los cerros de Úbeda, tal e cual. Eu non sei como facían antes para traducirse en internet. Porque non o entendo, non alcanzo a entender. Mira, se viras ali, ves a Larús. Claro. Pero, claro, para mil cousas, a min internet, evidentemente, busco moitas cousas. E outras, que é o que vos dicía antes, que como un anda coas orillas moi abertas polo mundo, xa vai incorporando cousas. Eu teño unhas notas no móvil, cando oio algo, ali apunto. Non é que ande de cheiretas por aí, oindo conversas alleas, pero sí que me gusta... mira esta palabra, mira, dime o que dixo, isto vai me valer despois, porque claro, ao final é bonito, porque analizas a propia comunicación humana. A traducción e a dobraxe é comunicación. Entón, non sei, a miña recomendación é que vayas aos bares, aos parques, a facer vida, vivir. Para traducir hai que vivir. E para dobrar tamén. Nos pueblos. Claro. Gustoume moito, por exemplo, que comentou Paco Barreiro no seu podcast, de que el coñecía os tons das vellas porque el oíra as vellas nas aldeas. Entón sabía como facían eses tons. Iso é, para min, esa é a maxia da dobraxe. Poder recoller todo ese patrimonio de séculos, ese patrimonio de non sei, milenario, e trasladalo aquí no atril, na sala de dobraxe. Iso para min é maxia. Culturalmente é un fenómeno interesantísimo. É pouco reivindicado. Oxalá se reivindicase máis, porque... Mestre Mateo. Entre outros, porque... Claro. A mí me haces pensar, Manu, en un... Es que, a ver, igual es un poco chorra lo que voy a contar, pero creo que tiene que ver, y es que en Shin-Chan recuerdo un momento en el que la profesora... Shin-Chan tenía dos profesoras, tenía a la Matsusaka y a Midori, ¿no? Que era la más joven, ¿no? Y en castellano me acuerdo que, bueno, una le tenía envidia a la otra y tal, y le dice Matsusaka a Midori en castellano, porque cuidado, Midori, que te vas a quedar soltera y no te va a querer nadie. Tú luego ves ese take en gallego y es... Midori, vas a quedar para vestir santos. Claro. Me parece una expresión tan rica, claro. con tanta coña, con tanta sorna, con tan, no sé, tan gráfica. Sí. Y me hiciste acordarme de eso ahora, tío. Claro, pois sí. Claro, eso é vida. En fin. Entón hai traballos que son auténticas obras de arte, da dobraxe. Eu escutei outro día, non me acordo en donde, pero por primeira vez na vida, ande que che dean por onde se comezan os textos. Claro. Pues mira, esa expresión está en Puñais polas costas. Mira, é unha traducción que fixen de Puñais polas costas. Ai, pois igual foi aí, pues claro. Pois dixe aí, sí. Onde se empezan os textos, claro. Mira, unha dúbida, na faceta de profesor, os alumnos que tes son galegos ou de fora? Pois mira, no nivel básico son case todos de fora. Teño tamén dúas galegas que sempre me din que lles negaron a posibilidade de estudar galego no seu tempo, entón que agora, xubiladas, pois queren aprender galego. É maravillosas.
porque achegan outro punto á clase. E despois no C2, no nivel máis alto, case todos, menos un alumna, son galegos, sí, con moito interese. Galegos aparte, que falan moi ben, falan moito mellor do que pensan ou do que lles dixeron que falaban, porque esa vai un pouco no fío do que dicías ti, a xente pensa que fala peor do que fala e non é verdade, e moita xente non o fala por medo a pero todos ou que lle dixeron ou a seren ditos algo de que mal fadeta. Quer dizer, o máis difícil de aprender dunha lingua é a música, e a música xa a temos como galegos. É o máis difícil de aprender dunha lingua. Despois, o léxico, pois mira, que máis dá unha palabra, esta é outra, pois cadeira, silla, que máis dá, iso apréndese. O difícil é a música, e a música xa a temos, que tamén é o que se necesita para a dobraxe. Por iso penso tamén que a dobraxe é moi democrática no campo lingüístico, porque prioriza a xente que fala galego. Quer dizer, fronte a outros ámbitos en que tal vez, pois, non sei, está máis desprestixiado, o falante galego, non? Ten esa connotación de pailán, de aldea, non sei que. Eu creo que na dobraxe que valoramos, pois, a persoa que fala galego e que ten recursos en galego, ten recursos lingüísticos para explotar e configurar diferentes personaxes grazas ao seu propio patrimonio. De feito, creo que non son. E os que non o teñen poden conseguilo, porque isto é importante reivindicalo, pódese conseguir. Claro, como en castelán, como que acabo de dicir eu, que puiden traballar o castelán. Iso é maravilloso, traballar, e todo o mundo pode ter esas capacidades e pode traballalas. É cuestión de... Sí, en os últimos anos creo que o de, eu que son galego falante, non podes doblar en castelán, e que eu son castelán falante, nada de galego. Nos últimos anos foise achegando eses dous extremos de non podo, veña, intenta, o dalle, a ver, mete aquí, non, rectifica, tal, pero ao final vaste achegando. E penso, non sei, igual me equivoco, pero bueno, a miña visión, que parte de culpa foi da aparición do galego nas plataformas. Creo que un, a ver, que isto xa o falamos nalgún outro podcast de canto tempo durará, canto tal, non sei que, ojalá dure moito. Ojalá, pois sí. Porque a mí pareceme un fenómeno cultural tamén moi interesante que se estree ao mesmo tempo en todo o mundo unha produción, pois por exemplo Frankenstein, e que entre esas 30, 40 linguas estea o galego, pero iso non pasa con ningún libro en tempo real, non pasa coa dobraxe. Grazas á dobraxe podes ver esa película en galego ao mesmo tempo que a ve o espectador nos Estados Unidos, alemán, xaponés ou chinés. Antes non pasaba, e agora pasa, é alucinante. É un fenómeno de poder traballar, por eso che preguntaba antes o tema das traducións, cos mesmos tempos que traballan en eslovaco, en mandarín, en tal. E beber unhas versións das outras, porque vos sabedes que existe unha ferramenta que se chama KNP, na que as plataformas piden que cada versión indique o nome traducido dos termos, digamos, chave. Pois eu que sei, non sei. Pois en Sinchan sería, por exemplo, cuiño. Entón ti podes ver como se traduciu esa frase en todas as linguas. E vas vendo... Como a Biblia, non? Claro, eu recordo, por exemplo... É unha ferramenta que teñen eles. Nos Padriños Máxicos había un lugar, un sitio que se chamaba, non me acordo en inglés, Hocus Pocus, creo que era, facía un xogo co Hocus Pocus e cos Montes Pocus que hai nos Estados Unidos. Entón eu falaba con Ada, que era a traductora da versión catalá, e dixome ela, pero isto non vas traducir, porque xa vin que puxaches na KNP en inglés, non o pensas traducir. Dixen, pero ti crees, porque claro, aparece na imaxe. Sí, veña, preguntamos aos de Netflix, animámonos e traducímolo. Preguntamos, dixeron, sí, podedes traducilo. Estou falando con Ada, como facemos? E me ocorreuseme, pois a ver, collemos unha expresión do mundo da maxia e que usemos un topónimo do mundo real pero que non pode ser ni moi galego ni moi catalán para que non sexa moi marcado, e ocorreuseme Abracalabria de repente. Entón, na versión catalá e galega temos o mesmo termo porque falando entre nós pois fomos enriquecendo, claro, as nosas respectivas versións. Entón, iso é maravilloso. Traballar cun traductor profesional que sabe o que fai é unha cousa moi enriquecedora. Aprendedes un do outro. Entón... Sí, eso mesmo pasa... Claro. Pois que esa é a chave, cando te preguntaba o dos tempos tal. Pois pasa tamén na dirección, na produción, o feito de traballar cunha obra, Frankenstein, ao mesmo tempo que sabes que están traballando en todo o mundo. Por certo, traducción de Luis Alage, moi boa traducción. Tamén. Que sabes que están traballando en todo o mundo a vez. Traductores de
X idiomas, directores de X estudios, actores de X estudios, e tal, producción, e tal, eso antes non pasaba. Claro. Ou, por exemplo, a estrea ao mesmo tempo. A versión de Asterix e Obelix, que se dobrou para Netflix, esa versión contou coa supervisión dos traductores dos cómics de Asterix e Obelix, que, por certo, son os traductores da versión galega e castelá, Isabel Soto e Alejandro Tobar. Unha maravilla, porque enriqueceron moito a traducción de Lucía Vázquez e o teu axuste. E a traducción do Señor dos Anéis estivo revisada, non me acordo o nome. Por Moisés Barcia, o traductor, claro. Claro, sí, son unha maravilla. Conxugar tamén ese mundo literario co audiovisual e reivindicar, insisto, unha vez máis, o mundo da dobraxe con súas potencialidades culturais. Entendedes, menos? Sí, claro. Non, sin ese aspecto coincidimos, no outro, darlle ese halo de cultura a certa xente, cústame, non o vexo. Maestre Mateo. Emanem. E, por certo, despois tamén a dobraxe o que che permite é buscar o que dicía, recursos nun mesmo, pero tamén tema dos adlibs, dos xestos, o difíciles que son. Para mí é moito máis fácil chorar que rir. E rir, fun aprendendo a rir pouco a pouco grazas á dobraxe. Quer dizer, sabía rir porque na miña vida río moito, pero vas traballando, hai risas diferentes, non todas as risas son iguais, non funcionan todas igual. Por exemplo, Jackson Cross, claro, rí como un tolo, pero despois outros personaxes ríen de outra maneira. Entón vas traballando moito, vas buscando moitísimos recursos como actor. A dobraxe é unha maravilla. Aprender desa escola, dese traballo xa feito e do traballo dos directores que te van guiando. Non sei, ti a sensación de que parece que estou todo o tempo loando, pero de verdade que así o sinto. Eu falo co corazón. A Academia Galega das Artes e as Escénicas, a ver se dá conta, Mestre Mateo. Pois oxalá. Voume pegar un tiro no pé pola hora, pero... Vale, é tarde. Non. Xa que antes medio saiu, é un tema que me interesa bastante, de feito, a ver se temos a oportunidade de falar con alguén dali, non sei se haberá posibilidade, pero eu sempre, cando fago stream ou así, entre a xente, falamos da dobraxe e demais, sempre sai a comparación con Cataluña, sobre todo. E Cataluña é moi comparable a Galicia en canto a que a como está formada a industria, quero pensar, pero claro, en Cataluña como que é todo moito máis fluido, a xente consume moito máis, vas ao cine e tes as películas en catalán. Sí. Que fai falta en Galicia para estar como está en Cataluña? Non o sei, pero eu penso moitas veces, porque a Generalitat apostou pola dobraxe, por exemplo, das películas de Disney desde o ano 96. Creo que a primeira que se fixo foi o Chepudo de Notre Dame. E desde aquela todas as películas de Disney dobranse ao catalán. Por que en Galicia non se pode facer iso? Sería... A ver, son 4 céntimos para eles, para a administración. Os cataláns teñen incluído no estatuto, creo que o 50% da produción. Claro, pero, quer dizer, eles teñen as súas liñas de subvencións, quer dizer, claro. O custo é un investimento, o custo económico non é nada en comparación co impacto social que pode ter. Imaginade ir ver unha película de Pixar en galego ao cine. Claro. Primeiro, dobraríase de maravilla, a traducción sería estupenda, e sobre os nenos do futuro, que serán os nenos que son os falantes do futuro, iso sería... É a única maneira que a min se me ocorre, a máis efectiva e a máis barata tamén de traballar en favor da lingua e... Sí, bueno, aí teño que poñer eu a miña... É que a raíz dunha conversa con un director de Barcelona, igual que ti estás de eso, o que falábamos antes, de que as plataformas permitiron esa expansión. Dime conta de varios mitos que temos nós por aquí en xeral, e que son mitos, como por exemplo que a xente vai ver cousas en catalán. Claro. Error. Eu non digo que vayan, senón que teñen a posibilidade de ir. Pero sempre se cae na sesión de peor hora, no cinema que queda onde vai dar a volta. Disque. É o feito de eles teñen moita máis a súa industria, digamos, da dobraxe e, polo tanto, da normalización da lingua é moito máis potente, sen embargo, non están conseguindo que haxa máis catalán falantes. Porque, por exemplo, el comentoume que ten o mesmo problema que temos nós aquí. Hostia. Foi algo significativo. Me dixo, mira, nós aquí facemos a versión castelá e catalán. Non podo contar co mesmo reparto. Cando o normal sería, porque claro, facemos a personaxe en castelán e ora en catalán, veña, o mesmo. Non. Porque hai moitísimos actores dos novos
que teñen moitísimos problemas en catalán. Xa. A pesar desa industria tan potente, dese diñeiro que sí é pouco, estou totalmente de acordo contigo, pero ao final a efectividade. Pero tamén sei da historia de certos actores de dobraxe cataláns que se esforzaron moito tamén para aprender o catalán e poder traballar para TV3 e poder traballar en catalán, cousa que tamén pasou aquí en Galicia, por certo. Claro. Hai casos que son extraordinarios e non quero citar ningún tampouco porque cada un ten o seu, claro, pero sí. Sí, non sei, pero polo menos existe esa posibilidade. Eu creo que en plataformas o catalán funciona. Teño sensación. É que claro, tamén no que dicías ti agora de que na Generalitat teñen por estatuto 50%, sí, o 50% creo de todo que se independentemente fai tamén que 50% é a parte interesante porque non é o mesmo. Plataformas está moi ben, é unha chega moi importante e necesaria, pero non é o mesmo que ir ao cine a ver unha nova película de Disney ou de DreamWorks. Imagínate, a ti facendo a Bocón en galego. Sería increíble. Estou totalmente de acordo, pero ao final pode parecer que é un pouco a solución divina, a panacea de todo isto. Polo que eu sei, e me comentou Mieza, o sea, non podo dicilo, el tamén dirixiu os Anéis de Poder en catalán e en castelán e curiosamente tamén fixo a Son Goku. Marchani. Hostia. O Julio Belli. Sí. Falando do tema, pois me comentou eso e ao final daste conta, bueno, non é a panacea. O feito de invertir, sexa moito pouco, dá igual, eso é diñeiro, pero o feito de invertir e de conseguir ver certas cousas no cine doblado por nós aquí e tal, pantalla grande, con todo o que iso implica de tempo, de dedicación, de tal, é que o mellor non é a solución. É unha duda que poño aí, non digo nin sí ni non, pero en Cataluña non lo está sendo. A lo sendo. menos dalle un pouco de... foi unha presenza ou... Sí, de estatus ao idioma, que aquí non o temos. Claro. Sí, non. Eu penso, por exemplo, cando se estreaban as películas de Shin-chan nos cinemas, aquí só se pasaban en galego, porque ninguén quería ver a versión en español. Non era a que se vía aquí. De feito, soaba raro. De feito, o DVD de Shin-chan ven en galego. Sí. Entón, a mí o que me preocupa é que pasásemos do tempo en que os nenos dicíamos está moito mellor en galego que en castelán, non quero velo en castelán, agora... Esa película está en gallego, pero que raro suena en gallego. Claro, conseguiuse pasar dun extremo ao outro. Non creo que haxa unha conxura extraña en favor diso, senón simplemente desleixamento, falta de preocupación, non sei. Creo que compre iso. Eu teño a miña teoría, creo que non está moi errada, que foi o paso natural por iba a decir visitas, non, por público das series de produción propia. Empezaron cun éxito, Mareas Vivas, e ao final, a ver, a televisión mete o que ten chicha. Sí, entón foron sustituindo pouco a pouco a dobraxe. Pero teño que dicir, ainda que sexa incómodo, que para mí a Televisión de Galicia non cumpriu o seu papel como servizo público, porque, por exemplo, cando xurdiu Clan e xurdiron televisións privadas dedicadas en exclusiva ao público infantil, a Televisión de Galicia non actuou en consecuencia. Ainda que tivese unha segunda can, non estaba dedicada á animación. E moitos títulos que emitiron nesa época eran o máis barato do catálogo, o fondo do catálogo. Que deixar morrer o que foi o formato xabarín. Exactamente, foi un erro absoluto. Porque tiñan aí todo. Sí, sí. O Breaking Bad, que se estreou non sei a que hora, a serie de moda nese momento. Todas as películas en galego as ponen as 4 da mañá. Claro, da Warner e agora de outras que se saquen dobrando, que é unha pena, porque hai moito traballo detrás, non chega a sociedade. Habería que ter máis publicidade, habería que creer máis nas potencialidades. E que sexa máis localizable tamén, porque a galega ten que ter unha librería de cousas dobradas que ten que ser increíble. Iso non hai onde velas. Un amigo outro día que usa a aplicación na televisión que non funciona, que cada 10 minutos que se lle desconecta, entón non pode ver as películas na televisión, coca. Pois, non sei, que sentido ten? Eu
teño unha destas pelis, bueno, hai varias, pero unha destas pelis que sempre mola ter aí de confort, digamos, que é La isla de las cabezas cortadas. Existe en galego, eu non o sabía. Con traducción de Rosa Camiña. É maravillosa, Sí. brutal esa, pero como esa miles que non hai forma de atopalas. Sí, os Harry Potter, por exemplo. Harry Potter, non? Sí. Eu traducín de Nolan, Dunkerque, traducín 1917, traducín de Guy Ritchie, que ese tipo está tamén... sí, é un xenio tamén. Como se chama? Rei Artur, a lenda de Excalibur, The Gentleman, Os señores da mafia. Fixemos unha aquí en Iberolusa que eu revisei, que non recordo o nome agora. Operación Fortune. Operación, efectivamente. Sí. En fin, cantos traballos que están aí, non sei, nun caixón ou nun arquivo e deberían, de alguna maneira, non sei, eu son da opinión de que... que original. Que... máis oferta crea máis demanda. Entón, canta máis posibilidade haxa de ver producións en galego, máis se vai demandar. Entón, claro. É que agora que estábamos a facer a comparación con Cataluña, tamén non sei ata que punto entra o factor nostalgia en todo isto, porque claro, eu coa xente que falo é xente da miña xeración un pouco, o sea, máis ou menos, e claro, falar de galego que me falen elas de Marc Roura ou Gemma Gemec, que son Oliver Wood e Merte la Llorona. Claro, pero eles teñen como super ou picoro, non sei como lle chaman en catalán, que ten corpetito ou algo así. Sí. Claro, pero teñen, ou nós temos que Son Goku, non é Goku. Sabes? Pero son esas cousas que é como é noso, é como agora xa non hai, non sei se é por ou nostalgia ou globalización ou non sei que hai aí. É unha conxunción de fenómenos, non? Pero non sei, precisamente creo que nese mundo globalizado, digamos, é importante que cada un tiñamos a nosa voz e que xa esa diversidade, que digo, porque, insisto, creo que o mundo é máis rico e máis interesante que cunha soa voz non sei, dominada polos de sempre. Entón, non sei, a mí gustaríame que a dobraxe, pois, conseguise... Estivese nos Mestre Mateo. Tamén, sí, é que no campo estatal, digamos, que sei que é unha reivindicación estatal, pois que se resolvan certas cuestións, pois, de convenios, de prezos, de condicións en xeral, e que a sociedade, que quen lle corresponda, que valore esta profesión para que os traballadores poden ser recoñecidos como que son. Non, insisto, non por ínfulas artísticas, senón simplemente porque lles corresponde. Eu creo que teñen un papel histórico que hai que reivindicar e temos, falo en primeira persoa, incorporándonos a todos, un papel moi importante que cumprir nesta sociedade. Non é que sexamos Xesucristo, pero culturalmente penso que, non sei. Que tivemos, e temos, e teremos o noso rol. Pois sí. Sí, así o vexo eu, humildemente. Pero con toda a razón. Ai, di, que pasou? As dúas preguntas. Vale, perdón. As dúas preguntas. Bueno, sí, porque senón íbamos aquí a cortar as veas ou Dios. Falei moito, non? Non, para nada, de menos, de feito, que estaba aquí máis, pero xa vou tarde. Hai que marchar, hai que ir indo. Culpa mía, culpa miña neste caso. Sí, hai que ir indo. Tamén moi bonita. Marcho que teño que marchar, gustaba moito. Sí. Vale, as dúas preguntas. Xa nos dixeches que és medio fan do programa, entón xa os coñeces, pero... Non perdín unha entrevista todo o momento, hai que recoñecer. Maravilloso. Grande, Manu. Os premios Julio Lorenzo para darlle... Mestre Mateo. Perdón, esas. Vale, a primeira pregunta, as tres categorías de actor de dobraxe, entre o que utiliza a súa voz, defende o que lle veña, o que pode variar, pero se segue notando que é a mesma persoa, ou camaleón, total e absoluto, en cal das tres crees que encaixas? Non debería responder esa pregunta. Non mires a Julio, ele xa fala despois. A ver, eu penso que entre un e o dous, porque non sei, pero... Porque non sei, non é unha resposta. Hai que escoller un ou dous. Pois, Tres. Depende claro, pasa unha cousa, creo eu, con esa pregunta, que depende moito do director de dobraxe. Hai directores de dobraxe para os que eu son un 3, hai outros para os que eu son un 2 e hai outros para os que eu son un 1. Creo tamén, pois non sei, tería días mellores ou días peores ou o que sexa. Pero non sei, en xeral diría que entre 1 e 2, tal vez tirando o 2.
Non sei. Que opina o señor director? Porque... Eu non o vexo, Non? Non. Dous. Eu colocaría máis ben entre 2 e 3. Sí? Ostras. Pero é a miña opinión, Pois gracias. como director, non o vexo, Non. Non, de ninguna maneira. Non. Non sei, claro, unha Pero sola voz. é que sempre parece que cando Bruno fai a pregunta que no, mellor 3, no, 2, entre 2 e 3, un é unha merda. Non, Claro. cada un é bo. E defende o seu Claro. e hai xente que leva 40 anos vivindo sendo un. Claro. E leva nesta profesión, non é Sí. malo. E de feito xa mentamos nalgún sitio Sí. que probablemente sexan os actores máis recoñecidos na industria. Claro, Sí, claro. Seguro. Por exemplo, para a miña irmá son un, porque me coñeces sempre. No, Porque eso non ten nada que ver. de xogar toda a Non ten vida nada sabe que que ver. a miña voz, pero para a miña nai son un 3, non me coñece nunca. Nunca sabe quen son. Nunca, non sabe quen son. Non, é así, non sei que. Pero despois os compañeros sí, sabe quen son. A mí non, pero ai, esa mesma voz que tal. Sí, pero a mí non. Entón, Sí, o que está falando con el son eu. son eu, mamá, non te das conta. Non, porque son eu, mamá. Tive en combo outro día do proxecto en casa cun compañeiro que dicía que lle presentou a serie que estábamos a facer a uns amigos deles que lles fixeron un logo de en rollo ¿dónde está Wally? ¿Onde está Diego? Para saber onde carallo está porque non nos ocupaban tampouco. É un pouco iso. Claro, pero eu Que non che minto, mamá, que eu fago isto. é importante. Sí, non Claro, te minto. eu creo que a pregunta é en termos xerais Sí. no Prime, digamos, en plan, como nos consideramos tal. Claro. Tamén te digo, é a resposta máis galega que nos deron neste. Depende. Vale, pregunta fantástico. de, bueno, depende, sí. Pero que penso, sinceramente. Pero sí. La verdad que No, sí, ¿eh? pero Me gustó, sí. seguramente haberá algún director que diga, no, claramente un 3 ou tal, Claro. eu dou a miña opinión, Sí, humilde. claro. Por exemplo, creo que para Alicia son un 3, porque Alicia conta moito comigo para papéis moi distintos. Con ela empecé a facer así personaxes histriónicos, con voces moi agudas, pero tamén fago rapaces con voces máis graves. Entón eu creo que ela sí que observa diferentes potencialidades en min, pero despois para outra xente, pois prefires sempre que utiliza a miña voz, porque, en fin, porque funciona mellor, a miña voz natural, quero dicir, entón, depende, non sei, Sí. non sei. 2, 3. Vale, perfecto, xa está. Claramente. Claro, Beyblade, por exemplo, non é a miña voz, naturalmente, No, claro. pero gustame moitísimo facelo así. Genial. Xa é igual que digas que encantó abre a boca ao Jackson. Claro. O Oliver X eu xa parto. Está boísimo. Imos pasar a seguinte porque ia seguir arañando esta conversa, pero non. Última pregunta. Ai, non sei cal é, esqueceume, estou en branco. Se te atopas contigo mesmo, Co pequeno mano. co pequeno man, Pois... que coñecéndote entonces e coñecéndote agora, que consello? Pois vamos contar unha cousa. Agora que non sabe ninguén. Menos mal. Vou me abrir moito. Bueno, te máis dá. Dai, Bueno, que dai. consideres. Despois cortamos. Vale. De pequeno, na primaria, tiña unha profesora que é moi boa, era moi boa profesora, sei que me tiña moito cariño, pero sempre me dicía: ai, és tan sensible, tes unha sensibilidade que como algo malo, porque sempre eu sentía moitas cousas, choraba, e todo sempre me dicía, é o defensor das causas perdidas, defensor tal. E a min iso doía, me dicía, ostras, claro, porque sí que, pues sí, emocionaste, hai cousas que che doen de pequeno, tal. Pero cando empecé a traducir, deime de conta de que a sensibilidade era unha virtude, porque me permitía entender o mundo de outra maneira que outra xente non o entendía, e ver matices ali onde outra xente non o vía. E creo que no atril tamén a sensibilidade é a mellor ferramenta que temos. Entón diría a ese neno que sexa fiel a si mesmo e que coa sensibilidade vai adiante e que lle vai ir moi ben. E que vai ser moi... Que o traballo que confía moito que lle vai dar moitas alegrías e se vai coñecer moito grazas a explotar esa sensibilidade. Non che dixeron por eso, non vas chegar a nada. Non, tanto non, pero é bonito, de verdade, que vivan os nenos sensibles, viva a xente sensible no mundo, de verdade. Non me meto non digo paz en xeral, en fin, non sei se iso existe, pero viva a xente que sente as cousas e que as di, que reivindica que sentir é algo bonito. Viva, hostia, viva la gente sensible, sí, contigo, Manu. Sí. máis a día de hoxe que é o que nos queda fronte a sías e Sí, todo isto tamén. sí, neste mundo ás veces tan deshumanizado que... Exacto. Sí. Tan mediocre, gústame dicir. Claro. Pues moitísimas grazas, Manu. Gracias a vos. Foi un placer. Estaba moi nervioso. Estabas, pero agora... Pero no. Estou moi tranquilo. A ver, Antes dos 10 minutos xa pasaron os nervios. Estive moi tranquilo. Se te notaba.
impón moito o lío a maraña de cabres que temos é unha cousa, pero... Juan Fran impón moito. É broma. Pues moitísimas grazas. Grazas. Non sei se queres dicir algo, tío, apostillar. A parte dos mestre Mateo. A parte dos non me quedou claro que era iso. Os Emanems. A cláusula Emanem. Highlight total. Os caramelos, somos mestre Mateo. Nin os rapéis tampouco. Fiximos aí un apartado. Pois que tiña que dicir, claro, sí. Que vos suscribades, que comentedes, que compartades, que lle dedes a campaniña e así, cando apareza a entrevista de Manu Arca, pois xa estades avisados e máis que ainda faltan. E quanto cuesta suscribirse? Cero. Polo dun precioso prezo de 0 euros. É gratis. Regalado, estamos que lo tiramos. Toca ya apagar a luz. Por favor, Natalia. Que honra. Sí. Uy, casi. Otra vez, dalle. Ahí está. Pequeño fijación. Vale. Vale, a ti. Qué guay. Falta taza, vai chegar. Falta taza, que nunca como...